ao final resulta que non hai túnel de ningún tipo. Nin túnel ni nada. Nin Son túnel ni nada. Son Entonces, 3 pontes das que 2 xa están feitas e falta unha principal, non? sí. En Antón. Entonces, claro, diste, bueno, se Dios isto é unha mío. tomadura de pelo, tanto para a obra para facer cousas que non se van facer, o proxecto é exactamente o mesmo que había antes, hai o paso por debaixo do túnel que xa estaba previsto, bueno, entonces, por debaixo do túnel, perdón, por debaixo da ponte, entonces, bueno, entonces, a que estamos aquí? A tomar o pelo a opinión pública, non? Entonces, bueno, como aquí, lóxicamente, un concello pequeno, con pouca xente xoven e tal, e ninguén protesta, e non hai manifestación, nin hai tal, pois non pasa nada. Se este fora un concello distinto, pois, es que vamos, habría un follón como é debido, non? Porque levamos 2 anos ca carretera así, é unha burla para a xente que ten que traballar todos os días e pasar todos os días 4 veces ao día por aí. Si, eu digo, a veces o teño pensado cando paso por ali, bueno, non sei como a xente da maña non se arma de valor, protesta dunha vez para que ante a Xunta para que asilice un pouco as obras. Pois mira, por unha razón básica. Por unha razón básica, porque a Baña cando eu casei na Baña hai 18 anos, 19 anos, tiña 1000 habitantes e agora ten 500. Porque a Baña tiña 11 bares abertos e agora ten 4. Porque a Baña tiña unhas asociacións fortes e agora non ten asociacións de ningún tipo. Porque a Baña tiña o colexio cheo de rapaces e agora hai a mitad das aulas están pechadas. Porque a Baña tiña un montón de xente xoven e agora non ves un rapaz, e non ves unha persona de 30, 40 anos, só ves xente maior. Entonces, claro, está tan morto xa que xa non hai ninguén que proteste. Efectivamente que escoitas algunha xente nos bares, falas cos veciños, veñen a falar contigo, nas reunións do partido, en reunións de grupos, cando hai un enterro, cando hai unha reunión colectiva de xente, a xente comenta, rumorea, fala, pero bueno, tampouco ninguén lógicamente di nada, porque que bueno, que vamos facer? É o que hai, é o que temos, ¿no? Pero temos que levantarnos contra esta resignación, ¿no? Isto non pode seguir así. A Baña sigue perdendo habitantes, temos datos deste pasado ano, datos que ademais publica o Partido Socialista, non, na súa propio blog. Sí, bueno, os datos que publica o INE, non, Instituto Nacional de Estadística, que nos reflexamos, que publicou a Voz de Galicia e o Correo Galego, e que nos reflexamos tal como aparecen nesas noticias ou nos datos do INE, tal cual, sin tocar unha letra, non, que incluímos no blog, non, pero como ti ben ves, Emilio, si colles, os datos están desde o ano 98, me parece, falo de memoria, hasta 2009, sí. Como podes ver, no ano que hai eleccións municipales é o único ano en que sube o censo, é dicir, todos os anos o censo baixa 100 e pico personas sistemáticamente, 99, 2000, 2001, 2002, pero no 2007, cando houve eleccións municipales, non só non baixa 100 personas, sino que sube 50, é dicir, que hai un repunte de 150, ¿no? Que curiosamente o mes seguinte marchan todos, volven aos concellos onde realmente están censados, non? Zas, Coruña, Santander, Elche, bueno, etcétera, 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 ¿no? Bueno, eu non quero decir nada máis porque isto está en manos da xusticia, pero isto é unha burla, non? É unha burla permanente, o sea, unha tomadura de pelo integral. Ves o informe do Colegio de Arquitectos onde di que na Baña en 10 anos se fixeron 9 casas, ¿no? A menos unha casa ao ano, e resulta que, sin embargo, aumentan a población en 150 personas. Entonces, onde viven? Nun campo de refugiados? Onde están esas persoas? Debaixo dunha ponte? Porque se tivese a vivir un concello, hai dúas opcións. Ou tes casa no concello, que non é o caso, porque son novos, ou faz unha casa para vivir, non? Entonces, onde están as casas? Non existen. Ou son casas que non están visadas polo Colexio de Arquitectos, están feitas sin licencia, ninguén as coñece, non? Todos sabemos que están censados irregularmente en casas de persoas que se deixan, bueno, por circunstancias, non? O propio alcalde, o irmán do alcalde, persoas do PP ou ligadas ao PP. Isto é unha burla. O Concello vai a menos, excepto cando hai eleccións que aumenta a población para votar PP sin ser da Baña ou sin vivir na Baña, non? E mentras tanto o alcalde intenta dar de baixa a 100 personas que si son da Baña e que si viven na Baña, non? Para que non podan votar ou a Bloque ou a PSOE. Bueno, eu creo que hai que levantarse contra isto, hai que levantarse, recuperar a dignidade, e decir, mira, ti podes ganar legalmente, pero ilegalmente non. O sea, sin trampas. Non se poden facer trampas, non vale todo, non? O sea, non se pode nomear un amigo membro do Consello de Caixa Galicia porque é amigo teu. Hai que nomear unha persona que valga, que sexa competente, que deixe a Baña en bo lugar, que sepa do que vai a falar. Non podemos elegir a un señor que sea carpintero porque é amigo meu, non. Terá que ser carpintero se é carpintero, se coñece o oficio ou se sabe dese tema, non? Eu non podo nomear un señor arquitecto e contratarlo como arquitecto cando ese señor non é arquitecto, non? Porque primeiro pode facer unha locura ou pode caer a casa que construya ou o que sexa, non? Hai que ser un pouco responsables e saber o que se fai, non? E o mesmo pasar, pois eso, ca carretera, ca piscina, e con todo, non? Hai as malas lenguas, eu non sei se é certo ou non, as malas lenguas din que outra razón pola que o alcalde non quere facer a piscina é porque o Concello non ten cartos para pagala, non? A parte que lle corresponde, non? E, bueno, minto, sí que sei, efectivamente o Concello está en quiebra, o sea, o Concello de Baña non ten cartos para pagar non solamente a construcción da piscina, a parte que lle corresponde, sino o mantenimento anual que suporía moitos millóns de pesetas o mes,
de mantemento, non? Evidentemente o Concello de Baña non ten cartos para pagar eso. Entonces supoño que tamén eso será unha razón por la cual o alcalde non quere meterse en máis cuestión que sí, que está aí e que se fala, non? Que é moi difícil, non sei o caso exclusivo, non sería o caso exclusivo só da Baña, senón tamén de Negreira e de outros concellos, pero bueno, facendo, digamos, fronte común, non? Uníndose os dous, pois e solicitando tamén axudas, pois trataríase, non? De sacalo adiante. Ti date conta que a Baña, vamos a ver, Negreira ten ingresos por licencias de obras, ingresos por construcción, ingresos porque hai negocios, hostelería, comercio, unha pequena zona urbana, algún taller, algunha pequena fábrica e incluso empresas como Feiraco, é dicir, hai ingresos de algún tipo, non? No Concello da Baña non hai ingresos de ningún tipo. O Concello da Baña non ten fábricas, non ten talleres, non ten unha zona urbana, non ten construcción, é dicir, é un concello sin ingresos. Santa Coma ten ingresos, Val do Dubra, en Porto Mouro ten ingresos. Se está traballando tamén o tema dos parques eólicos, que suporía tamén unha fonte de ingresos importante, por exemplo, para construir ou urbanizar, mellor dito, ese parque empresarial, non? Efectivamente, pero non te vayas a pensar tampouco, porque se recordas, o parque eólico, que con moi bo criterio o goberno de Fraga lle dou aos concellos pobres e pequenos, que cumplían, claro, os requisitos de viento necesarios, para que eses concellos se financiasen, como ti ben dís, cos parques eólicos, é dicir, os ingresos que eses parques supoñían para eses concellos servirían para o que fora, obra social, obra pública, investimentos productivos, o que fora, non? Pero para o Concello. O Concello de Baña o que fixo foi darlle unha empresa privada. A empresa privada leva a adxudicación dese parque eólico, non o leva o Concello, non o administra o Concello, non queda co gordo o Concello, e logo cobra o Concello un pequeno canon. Ese pequeno canon é unha birria, unha mezquindade de 9 millóns de pesetas. Falo en pesetas porque a xente o entende mellor, non? E claro, con 9 millóns de pesetas, pois sí, son 9 millóns que ingresamos, pero con 9 millóns moito non podes pagar, Desde logo non chegaría para pagar a piscina. Os costes anuais da piscina serían de moito máis que tería que pagar a Baña. E está outro parque xa máis grande, digamos, o que sí, se vai a construir entre varios concellos, non? Sí, pero aí concellos, pero aí como non é do concello, o concello só cobraría, digamos, unha pequena parte polo feito de estar o parque, de pasar polo Concello da Baña, non? Aí é unha cantidad incluso menor, non? Porque ao menos en canto a licencia de obra sabemos como son estos proxectos, non? Que sí que cobra, digamos, un bo pellizco, non? Sí. Pero vamos, no momento en que se fai a obra. Pero logo despois sería unha mezquindade de maneira anual, non? O gasto corrente anual, o ingreso anual sería moi pequeno. Sí, por ese aspecto sí. Claro. En cambio o outro, aínda que son solamente 2 muiños, digamos a titularidade, a propiedade é do Concello. Entonces o Concello sí que podía repercutir o 100% do beneficio anual no propio Concello, que estamos falando aí de centos de millóns de pesetas, non? Ou mellor un cento de millóns de pesetas. Pero desta maneira, o dalle unha empresa paga unha tasa, que son en este caso 9 millóns, que é unha cantidad moi pequeniña, non? Entón o Concello prácticamente non saca beneficio, que saca beneficio é a empresa, non? Entón, bueno, se o pouco que temos público que nos pode dar beneficio, yo damos ao capital privado, e o que facemos é descapitalizar o Concello, pois o Concello, é dicir, todos nos emprovecemos, e o único que se beneficia é o Grupo Popular e os amigos do Grupo Popular. Pois bueno, pois maravilloso. Eu creo que é unha xestión nefasta que nos leva ao desastre, que non hai volta, que nos leva ao desastre, porque aí están as estadísticas do INE tamén, o Instituto Galego de Estadística e da Voz de Galicia publicadas recentemente, onde se demostra que o Concello de Baña é o máis pobre da provincia da Coruña en renta per cápita e o quinto máis pobre de Galicia. Bueno, pois é o único que digo é que hai 16 anos, cando Andrés entrou de alcalde, a Baña non era o concello máis pobre da provincia, nin era o quinto máis pobre de Galicia, sino que estaba moito máis arriba, non? O concello ten baixado en todos os niveles dunha maneira brutal, demográfico, económico, social, tanto nos servicios que había, como nas instalacións, como nos equipamentos, como nos comercios, en todo, absolutamente en todo, de maneira brutal. E bueno, e se seguimos así, o seguinte paso é que desaparezca o concello, porque xa non queda máis que coller, xa a vaca está totalmente acabada, rematada, non? O leite xa non queda, xa non hai. Enrique Vázquez, moitas gracias. Moitas gracias a vos. Bo entroido, Igualmente, pasade ben. Unha aperta. Igualmente, gracias, Emilio.